Eu teño un amor que sabe bailar. No seu pueblo, que está non moi lonxe do mar, haiche unha danza que só bailan os homes cando os hai, senón xa bailan as mulleres. Con fitas, arcos e castañolas, con faixas, zapatos e camisas impolutas, brancas, sempre brancas, porque así se lle chama a estes bailes, estes ritos, as danzas brancas. Hai moitas en Galicia, cada unha é única, e a todas con barullo de xente en círculos concéntricos venerando unha virxe pequeñísima ou desexando que as colleitas medren sen traba. No pueblo do meu amor, a súa danza branca coñéceselle únicamente como a danza. E ali é outro habitante ao que respectar e atender. Habita entre as bocas das xentes cando nomean: mañán vai estar a danza? Se a festa vai a danza, levaremos 2 caixas de viño. Pero sobre todo a danza habita nos corpos que a bailan, aos que se non se lles coñece só como veciños, senón que se lles recoñece como os danzantes. Benvidas e benvidos a Canle Abanea, un espazo de expansión do Festival de Danza e Movemento Abanea. Hoxe estamos na última xornada en Ourense terra adentro. Hoxe viñemos a Celanova. Eu son Carlota Mosquera e este é o capítulo 5, a autenticidade. E auténticamente contenta estou de saudarvos aos primeiros convidados desta tarde, que son o colectivo Globo Desmenuzado. Este colectivo son Hugo Pereira e Esther Latorre. Hola, queridos, ¿cómo estades? Hola, querida, moi ben. Hola. Hugo está contentísimo de estar aquí. Mucho. Moitísimas gracias por vir, porque o mellor, bueno, a vosa linguaxe é a do corpo, entre outras cousas, así como vos expresades, pero moitas gracias por vir a participar do Canle Abanea, porque é un xeito de documentar un pouco e expandir este festival que pasa en espacio non convencional, hoxe en concreto na Praza Maior, en fronte do Mosteiro de San Salvador. Maravilloso. Maravilla, maravilla, maravilla. Vos sodes artistas que levades, xa tiña ganas de falar con vosco, porque levamos 5 días de festival e en 3 deles bailastedes vos, entón vin a vosa peza alleo en lugares moi diferentes. Entón, vos que sodes artistas con unha traxectoria impresionante aquí en Galicia e estades habituados a bailar en espazo non convencional, o primeiro que vos quería preguntar é como vos modifica o espazo as vosas propostas que facedes. E veña, pois vou eu. Vou eu. Maravilla. Pois a verdade é que modifica prácticamente todo. Eu creo que todas as que creamos para espacio non convencional, sempre, pois a medida que vamos tendo non unha pequena experiencia, pois vamos sempre deixando unha xanela cada vez maior aberta a todo o que poida acontecer na rúa, non só, pois, bueno, coa xente, co público que é moi diferente, ese encontro, non, coa xente que camiña pola rúa e demais, senón, pois, cousiñas como nos aconteceu onte en Foz, que había un vento brutal, e iso tamén, pois, bueno, pois modificaba o vestiario, modificábamos a nós, non, pois, todo iso é para nós bueno, algo que nos nutre moito para a creación en espacio non convencional, todo o patrimonio, pois como hoxe aquí en Celanova, non ter esta magnitude de pedra, non, con tantísima historia detrás, é algo que modifica, pois eu creo, non direi a 100%, pero moitísimo as pezas, claro, sí. Sí, es muy importante porque si la piedra está caliente, si hay vento, si hay lluvia, todas esas cosas modifican la obra y también la forma como se interpreta, ¿no? A qué distancia está el público de nosotras, si hay ruido de agua detrás, en este caso sí, en Celanova, entonces todo eso es mágico a la hora de interpretar las obras y el propio significado de las obras. Eu creo que vos deixades permear un montón. Por exemplo, no primeiro espazo, que era o Pazo da Peregrina en Ames, bailaban sobre un terreo de céspede. Houve un momento da peza na que empezou a chover céspede, porque vos moi hábilmente empezastes a lanzalo para arriba, deixándovos transportar un pouco e creando unha imaxe moi máxica e moi auténtica e única. Estamos facendo neste Canle Abanea unha especie de intento de monográficos, de levar polo reo as entrevistas sempre por pois cada canle un distinto. E hoxe
queríamos falar da autenticidade, non é baladí, é porque estades vos, o colectivo Globo e Francieira, e pensei nunha palabra que vos pudera unir os dous, as dúas propostas de algún xeito, e para min vos, quero decir que igual sodes das compañías de danza contemporánea galegas que máis vin, creo que sodes moi auténticos no código que empregades. Ou seja, eu son quen de recoñecer unha peza, unha coreografía, se está colectivo Globo detrás. Porque tedes unha codificación. Non sei se vos tamén vos sentides así ou só alimentades, porque tedes unha xestualidade, unha partitura. Eu quería preguntarvos por esta autenticidade que vostedes se a recoñecedes e de que xeito a recoñecedes. Como creedes que sodes auténticas? A ver. Casi nada sí, preguntilla. Xa sei, un pouco pregunta compleja, pero... Non, pero moitas grazas tamén para nós pois a verdade que moi agradecidas e felices de que se vaya recoñecendo o noso código de algún xeito. Non, creo que non custou tampouco moitísimo chegar a él, porque no final estaba dentro de nós e de nós como, bueno, pues como parella artística tamén, creadoras conxuntas das pezas. Sí que creo que se quixésemos definir a nosa creación, pois podería ser, gustanos moito o dinamismo en escena, pezas moi rítmicas, eu adoro desmiuzar a partitura musical, é algo que me inspira mogollón, bueno, Hugo ben o sabe, gustame moito xogar con toda a parte do espazo sonoro, e creo que cada vez, aínda que temos un código definido, é verdade que non deixa de crecer e de modificarse no final. Hai unha mutación constante, pero sí que vamos encontrando como esa raíz, non, de identidade e de autenticidade, como dixeche, para tamén atoparnos con unha verdade en escena, non? Ou seja, realmente estar conectadas e creer realmente en que é o que, bueno, que levamos dentro, non? Humildemente, no caso de Hugo e máis eu, pois eu creo que sí, vamos atopando así unha liña. Sí, es nuestra forma, non la parte musical, coreográfica, la parte física también, ¿no? De repente romper y aproximarnos muchísimo del público, utilizar los elementos naturales, que en este caso la tierra, la hierba, el sol y a veces también el cansancio que genera hacerlo. Y todos esos elementos hacen parte, no solo de las propias piezas que generamos en estudio y que después los llevamos a escena, pero el propio código o la autenticidad también es llegar a los espacios, mirar la piedra, mirar las fuentes, el sol, la hierba y hablar con esos elementos también, introducirlos y conectarlos con la propia esencia de en este caso de Alleo, ¿no? Que vamos a hacerlo aquí en Sala Nova. Pois é unha forma moi respetuosa de achegarse a todos os contextos. Así, por último, quería preguntarvos, e xa vos deixo ir prepararvos, porque hoxe van bailar, a toda esta xente que está aquí, que seguro que está debecendo por sentar e vervos, un lugar dendo que aproximarse á peza. Por exemplo, que como vos gustaría que a xente se achegara a mirar a Alleo? Porque normalmente, cando se fan estes festivales de danza, pois a xente vai sen pretextos e sen ideas e non se pode facer, pero hoxe que temos esta piscolabis antes de entrar, por si se vos ocurre, se non hai por que dar respostas a todo, que digo que igual pregunto cousas un pouco complexas. Non, está super ben. Eu convido e sempre convido a xente a que veña sen códigos, sen capas, tranquilamente a sentarse na cadeira e a desfrutar. Seguro que hai algún do que ven estea, ben sexa o vestiario, a música, os tropezos, calquer cousa que poida acontecer, seguro que hai algo con que conecta. Que isto pode acontecer. Pode acontecer, exacto. E virse en pretensións, como cando, unha cadeira tranquiliña, a ver unhas pezas así de 15-20 minutiños e a disfrutalo. Pois a tope. Pois moitísimas gracias aos dous por estar. Vamos a facer xa que entren as seguintes convidadas desta tarde maravillosa. Sodes un primor. Moitas gracias. Quero vervos bailar outra vez e sempre. Graciñas.
Como están eses corpos hoxe, Como están eses corpos aquí en Celanova na Praza Maior, con estes refachos de vento de 30 km por hora, que o sabemos porque chamamos a Meteo Galicia, sempre Meteo Galicia nos nosos corazóns, para contestarnos. Como estades? Fran Artur da compañía Fran Sieira, que vides a presentar un extracto dunha peza máis longa, non é? Que vides a presentar hoxe diante de todo este público maravilloso de Celanova? Contádeme un pouquiño, Fran. Bueno, pois hoxe vamos a presentar unha peza que se chama Un baile ceibe, que, como decías, é un extracto dunha peza máis longa que se chama Ceibe, e unha peza que ven a falar da liberación dos corpos e como liberarnos a través do movimento, de rachar estereotipos e buscar ao mellor movimentos máis amables para todas e para todos, non? Guapísimo, estou super a favor. Encántame. E realmente, bueno, antes na proba xa vin que estaba desquecendo. Hai hoxe esta extracto para espacio non convencional, pero vos estades habituados a facelo en sala, non? Que é un espectáculo máis longo. Bueno, sí, temos un espectáculo máis longo de sala, que somos 8 intérpretes, aquí estamos solo 4, entón ímonos repartindo de vez en cando para facelo todas. E, bueno, é un cachiño un pouco máis corto, pero igual de intenso, diría. Por eso estamos aí quecendo a tope. Digo eu, e a parte musical? Pareceme super densa. Ou sea, densa no sentido de que ten moita densidade dentro da peza. Esa música está moi guapa. Esa música que na fixo. Pois é música de Moncoup, de Camille, todo inspirada en base tradicional, pero a verdade que foi unha maravilla traballar con ela. Nunca tuvemos a oportunidade de traballar xuntas e a verdade que creo que conseguimos unha unión moi potente. Camille é unha artista de orixe francesa fincada aquí en Ourense, bueno, sí, pola zona da Allariz está, non? E ela consigue facer un pouco esta cousa tamén a través do seu prisma e pasado tamén da súa persoa, de filtrar a cultura galega a través dela, que eu creo, Fran, que ti como coreógrafo é unha cousa que levas moito tempo adicando e, polo tanto, perfeccionando, non? Sí, bueno, eu sempre me considero bailador, non bailarín. Eu me criei bailando en asociacións folclóricas e indo a foliadas, e entón é a linguaxe do movimento ca que eu me sinto cómodo, e desde aí onde me gusta traballar e expresarme a través, pois, da miña linguaxe que eu considero, pois, máis afín ao meu movimento natural. Pasaste algo parecido a ti, Artur? Bueno, sí, ao final vimos do mesmo sitio. Fran e eu somos colegas desde fai moitos anos, antes de empezar a bailar xuntas na compañía. De feito, eu recordo a Fran como mestre de baile tradicional toda a vida, como un referente, e tamén recordo ese momento no que decidiu dar ese paso a montar unha compañía profesional, sair un pouco desa asociación folclórica da que vimos, e, bueno, meternos neste verete xunto a él, aí a tope. Bueno, non vos va nada mal, como mínimo estades podendo crear cousas de moita beleza e que teñen unha trascendencia a lo delo. Eu, Fran, tamén levo moito tempo de bailar ao final, porque eu a primeira vez que te vin foi a través do obxectivo da cámara, neses enxebre danza que se organizaban en Corpo a Terra, e a min sempre me chamabas a atención dende un punto de vista visual como agulla no pallar de hostia, que hai un tipo que baila tradi. Dentro de toda esa amalgama de danza contemporánea sempre lle imprimías ese toque. Entón, nós hoxe estamos aquí arrodeando un tema que é a autenticidade, que foi como un pouco escollido para poder falar tanto con Bosco como con Colectivo Globo. Eu creo que a pregunta que quería facer vos en xeral é que onde está a autenticidade no traballo que vos tedes? Ou que, quero decir, ou se considerades que facedes algo auténtico, ou se considerades que o tradicional é máis auténtico que o contemporáneo, non é unha mistura. Igual a premisa... Bueno, non sei se é máis auténtico, quizáis non, pero para min é o selo da compañía, non? O que nos caracteriza e o mellor diferencia de outras compañías beber dende a raíz e dende aí ir descubrindo movimentos que ao mellor a priori non nos atreveríamos a explorar, e a compañía nos permite ou nos dá a liberdade de poder explorar e espallarnos a límites
que ao mellor non faríamos noutro contexto. Ah, que guapo. Eu engadiría só que ao final nos vimos do mundo tradicional que bebe moito da raíz, no? De toda esa xente que nos ensinou a bailar, a tocar o que sexa. E ás veces pénsase que por traducir un pouco esa linguaxe pois é menos auténtica. Sin embargo, penso que a autenticidade ven do corpo de cada quen e no que ti colles desa persona e o convertes en algo propio. Entón, ese paso creo que é tan auténtico como calquera outra cousa. Wow, claro. Aí está. Hai unha cousa que me pasa a min cando vexo danza tradicional que, bueno, ás veces temos que falar de elementos ou de cosas un pouco místicas para poder referirnos a elementos en tanto a aire, lume, verdad? E para min, o tradicional, dende a punto de vista de quen o ve, é moi aire, e a danza contemporánea é moi terra. Entón, como se mesturan estas dúas cousas? Porque como forzas contrapostas, non? Como que o contemporáneo, o máis coñecido, tira moito de diagonales, do centro, do chan, e de feito se di nas foliadas, non? Berrase aire, porque é como forzas contrapostas. Non sei se hai nesa investigación vos ao longo de coreografiar é algo que tedes en conta, como que hai dous fíos que vos tiran diferentes. Sí, eu creo que algo que diferencia, o sea, que caracteriza a nosa danza, e non lo din moito, é que parece que flotades, non? Que parece que estades como voando. Pero bueno, creo que tamén é moi bonito investigar o noso folclore ou o noso movimento e baixar ese centro. E entón lle dá outra calidade de movimento e tamén é moi bonito. Entón, eu creo que todo suma. Eu creo que neste caso todo suma. Total. Bueno, pois eu quedaría con vosco aquí 1 hora e media máis aproximadamente, pero para darvos pé a que vos podades sentar, relaxar, estar preparadas, porque ás 9 vai haber 3 espectáculos consecutivos e vos, se non me engano, sodes o último. Simplemente darvos las gracias e que ao mellor lle digades a esta xente, estas orellas atentas da Praza Maior de Celanova, un punto dende o cal achegarse a mirar esta peza que vades propoñer. O mellor queredes que bailen con vozco, non sei. Bueno, pois eu animo a toda a veciñanza a que nos acompañen, a que nos arroupen, incluso a que se liberen e se arranquen a bailar si así yo pido o corpo, que non se frenen, que as cadeiras están para descansar, pero tamén se pode bailar. Entón, e que un pouco a proposta tamén do festival. Nos encantaría, así como nos vamos sacando capas e liberando ese movimento, que quen así o sinta, que se meta con nosa escena a bailar ou desde o seu propio lugar a bailar, que para eso estamos. Pois mira, menos maravilloso, porque despois en Abanea sempre se fai despois dos espectáculos unha pista de baile aberta ao público na que se poñen temazos de la SDG para arriba, sabes? Entón, xa despois xa bailaremos todos un baile ceibe en sentido popular. Moitísimas gracias aos dous, Artur, Fran, moita merda. Moitas gracias. E agora quería convidar a que se sentara aquí un veciño ilustre de Celanova. Abanea é un festival que ten que ver ca danza, co movimento e tamén co territorio. Un festival autonómico, de carácter autonómico. Percorre as 4 provincias galegas en 5 lugares. Estivemos en Ames, en Outes, estivemos tamén en Marín, en Foz, e hoxe chegamos terra dentro de Ourense, e me fai especial ilusión porque eu nací en terra dentro tamén. Non tiven a sorte de nacer en Celanova, pero nací en Ourense. Non se pode ter sorte sempre. Xa teño aquí a este representante da veciñanza celanovesa, Jorge Cardoso. Good afternoon. Creo que está apagado o micro. Tes que darlle así, racata. ¿Qué tal? Aí o tes. Pues moi ben, Jorge. Moi contenta. Sempre me encontro contigo. No pilón. Neste pilón. Chamades yo pilón aquí? Sí, non? Decídesme que sí. Bueno, isto é unha fonte do século... Sí, dixe mismo. Polo menos. Sí. Xa estuvo dentro do claustro, estuvo no medio da plaza e agora está aquí. Mira, ves, precisamente para aquí... Ten movimento. Te móveme. Abanea, fonte, abanea máis canós. Estamos aquí sentadas con toda a veciñanza e ti es un pouco... temos a sorte de que nos fagas un pouquiño de anfitrión. No sentido de... Estamos aquí en Celanova, viñemos a propoñer por primeiro ano
nesta localidade a participación no Festival de Danza e Movimento Habanea e quero que nos deas uns consellos para triunfar aquí en Celanova. Como hai que cautivar a xente de Celanova? Bueno, eu creo que en xeral o que está de lo facendo moi ben. A xente normalmente en Celanova é moi acolledora, vos tamén. O que sí que o mellor necesitan un pouquiño de impulso para acercarse ahora ás actuacións, que se senten aquí, porque vale, que están sentados nas escaleiras do Espolón, que o mellor pois animalos un pouco. Unha vez que entran, perfecto. Vale, ou seja, que hai que facer que cemento, pois como na danza. Exacto. Hai que quecer un pouquiño a que se achegue a xente. Cantas sodes en Celanova? Cantas persoas sodes? Somos 5.900, máis ou menos. E hai danzas de moito por aquí? Home, sí, hai grupos de baile tradicional, está o Solpor, e despois xa alrededores pois tamén temos outros grupos de baile tradicional que se implican moito na vila e que participan moito. Despois xa hai unha academia de baile que se chama Baila Comigo tamén, que fan baile de salón. Sí, hai bastante baile por aquí. Pois esa xente de Baila Comigo que veña a bailar a pista de baile despois. Mellor hai algún por aí. Está aquí a un tiro de pedra Vilanova dos Infantes, que ali se fan unhas danzas. Propoñemos ao principio esta idea das danzas brancas. O Raigame. École. Romería etnográfica, eu creo que é un referente xa non só na provincia, sino a nivel Galicia. A verdad que move moitísima xente, veñen grupos de todas partes a mostrar a música e o baile nun entorno espectacular, con moita comida, moita festa, bueno, fantástico. Porque está Vilanova dos Infantes parece que se detivo o tempo, igual que nesta praza, hai que decilo, porque está moi ben conservado o pueblo, quero decir, hai como moita historia entre si esta cousa da raíz en Cheche. Estamos aquí falando un pouco do carácter da autenticidade, non? Que é un palabra a medio camiño entre a identidade e o verdadeiro, pode ser, para min. Eu estou falando para diante, pero bueno, tú tira. Pero quero decir, que fai a Celanova un lugar auténtico? Xa ves. Meterme nun compromiso. Flipas. Pero bueno, que ti, xunto con Dani, sodes bastante, como decir, seareiros de Celanova. Sí, bueno, intentamos por o nome de Celanova por onde pasan os nosos vídeos, non nós, porque nós estamos aquí a maioría do tempo, pero sí, a ver, bueno, voume repetir, vou sacar un cliché. Dalle. Celanova é pedra e poesía, que é o eslogan do Concello. Pedra, xa ves, estamos a tiro de pedra tamén de calquer cousa. Poesía, porque temos grandes poetas referentes como Curros, como Celso Emilio Ferreiro, Méndez Ferrín. Hai un montón de tradición de poesía. E hai 12 poetas en activo en Celanova. Me dixeron a última vez que estiven aquí. Pode ser, seguramente algún máis que o fai e non o conta. Pero de 5.000 habitantes, 12 poetas en activo. De feito, mira, hai unha cousa curiosa. Vades bailar xusto onde ves esa pintada que está aí na fachada da iglesia, que a maioría da xente que ven di como deixaron pintar eso, pero que eso ten historia, por eso non se borra. Eso fixo Celso Emilio Ferreiro. Sí, se queredes. E aí pon adiante semanario, non seminario, porque era un semanario que sacaron na época da ditadura, un pouco revolucionario, solo tuvo unha edición, e el puxo aí na iglesia, que era un pouco, bueno, a outra parte, non? E non o chegaron a borrar os curas porque pensaron que puña adiante seminario. Non é verdad. E aí está esa pintada. E vades bailar xusto diante desto. Guapísimo. Pois moitas gracias por este dato, porque curioso. Eu cando cheguei dixen ya Onda, que a filla da directora do festival, dixenlle, ai Onda, en Pedra Galega non se debe de pintar. Xa non, e está feito pintou uno, creo, non sei se me equivoco, co alquitrán das carreteras, o sea, con chapapote, que é algo tamén bastante galego, polo que sexa. Bueno, pero lamentablemente, pero sí. Bueno, pero como o chapapote tamén pode ser un símbolo de resistencia, quero decir, porque bueno, sí, o povo galego levántase cando pasan estas cousas que dá gloria a velo. Triste, pero que tamén demostra a fortaleza que temos. Sí. De algún xeito. Eu quería che preguntar, si ti bailas? Eu
bailaba. Bueno, sí, bailo, sí. Mira, eu nacín en Venezuela. Ok. Como bo galego, fui nacer fora, xa cho dixen antes. Claro, eli bailase moito salsa, merengue, tal cual. Pero participaba, o meu pai foi un dos socios fundadores do Centro Galego de Valencia, a cidade de Valencia en Venezuela, onde eu estaba. E eli había baile tradicional galego, e despois aquí estuve bailando en Rebulir. Ok. E tamén tocando o tambor e o bombo, percusión. O sea, xa que ti eres bailador. Bailaba, pero xa non. Bailache. Bueno, pois hoxe igual vai cambiar a cousa, Bueno, caballeleiro. Porque se nós conseguimos vir aquí con todo o pitote que isto supón de, sí. de traer artistas, se aquí non bailades despois, eu creo que é unha mágoa. A mal será que aparte teñen alguén unhas caras a xente de Celanova de que lles gusta mo locuda adelante para atrás, de atrás para diante. Sí, aparte pareceume ver antes a xente de Solpor, a xente de Rebulir, eu creo que o mellor algún se anima. Pois sería fantástico. Jorge, moitas grazas por acompañarnos hoxe e por faltou o facernos noso un pouco Dani, da que fintura. o mellor vai chegar agora, pero Pois xa como non veña está metemos, pouco, xa te digo. Creo que chegaba ás 8. Viches algunha vez unha peza de danza contemporánea? Que ti saibas da existencia? Non o sei, sinceramente. Non o sabes. Non o sei. A ver, sí que seguramente vinha, pero non algo que recorde fijamente. O sea, non fun nunca a un espectáculo específico de danza contemporánea. Pasalle moito a xente que ven a Banea que atopa por pura casualidade. Causalidade. Que hai un plan, non se sabe. Pero atopa por casualidade e despois queda como, pois aí a reacción tamén é bonita vela. Hai moita xente que cando a proba repite, que por eso igual as artistas de danza contemporánea, que non é unha cousa como moi pop, por así dicilo, teñen que sair á rúa para buscar a xentes. Xa. É que, a ver, non deixa de ser, é un arte espectacular, de feito increíble que este xente como Fran, ou como Aida, ou o colectivo... Como o colectivo Globo. O colectivo Globo, demais que estén aquí. A min pareceume flipante cando descubrín, gracias a ti que me avisaches outro día, pero sí que, bueno, que é unha arte minoritaria e que hai que facer estas cousas para darlle visibilidade. Non é tan pop, como dixo, non é popular, non é mainstream ou como se chame, pero está moi guai que se fagan estas cousas. Aparte o que o festi, eu estou flipei en todo, desde o concepto da imaxe, o como manejades a comunicación nas redes, a xente que ven. Pareceume moi top. Moitas gracias, somos un equipo moi ben avindo, a verdad. E pois nada, con estas flores moitas gracias de verdade, Jorge, por estar. Nada. E quédanos nada, casi unha horiña van a empezar os espectáculos, así que convídovos a irvos achegando cando queirades. Despois do podcast ponemos un pouquiño de música e pois nada, por darlle un pouco de peche a esta entrevista antes de que nos leve o vento por diante, son as vicisitudes do directo. Quería pedirche simplemente que nos digas ti, antes as compañías lles preguntamos como se van a aproximar a ver os espectáculos. Ti como ves aquí? Con que intuición ves aproximarte os espectáculos? Con que mirada ves? Como? Non entendo a pregunta. Quero decir, tú vas a ver os espectáculos con algunha expectativa? Sí. Ou queres deixarte levar, ou queres acabar bailando, ou queres... No, pois non quero saber nada. Quero sentarme aí cerca e velos, disfrutalos e que sexa o que sexa. E deixarte levar. Sí. Pois polo aire e polo vento. Pois a banear xuntos. Gracias, Jorge. Nada, a ti. Onde está Cecilia Carballido? Necesito a productora do meu corazón. Hola, Cecilia. Ay, qué momento, sí.
que momento este das liadiñas de última hora. Hola, xente de Celanova, hola, persoas que nos escoitades. Abanea un festival itinerante que supo moi movido, ou sexa, unha movida de festival, pero tens que encender o micro porque a produción cagándoa dende o minuto menos un. Moi ben, falando co micro apagado. Imposible levar este festival desta envergadura tan alegremente se non fora pola xestión de Cunde e de decir de unha persoa que se chama Cecilia Carballido. Hello, good afternoon, Carlota Mosquera. produttore. Pois non, somos un equipo moi grande. Estábamos antes gabándonos. O Jorge falábanos de que llevamos moi ben as redes, a identidade, non sei que, e o que penso é que guai, que ben levamos a produción que non se nota, porque a produción é como... Que nin se nota nin se nos ve, porque cando se nos ve malo soe ser porque non funciona. Pero hai. Ti, Cecilia, organizas dentro de Cunde, da túa produtora, moitos eventos distintos, de distintas disciplinas, todos relacionados co mundo da cultura, non é? Sí, case todos, 90%. Algúnha cousiña fora de cultura, pero principalmente eventos culturais. E creo que así de danza contemporánea pode ser que sexa actualmente na vosa carteira de producións a única. Sí. Sí. E por que... Si escollemos friqueadas de unha e unha ao ano, non vai a ser que se nos vaya a cabeza. Entón decidimos que de danza contemporánea a banear unha vez ao ano, que non fai dano. E máis, fai moito ben. Si, o que? Sí, fai ben. Que dices que é unha fricada porque é unha cousa moi específica, non? Específica, a ver, eu son unha apasionada dos formatos multidisciplinares e dos formatos especiais e peculiares. Bueno, pois porque levo anos dedicándome a isto, entonces chega un momento que me teñen que sacar da miña zona de descanso, entonces despatronar as cousas encántame, e isto realmente despatrona todo, porque baixas dunha furgoneta, posillas, un equipo enorme a atender a que, bueno, ahora mismo nos están enfocando 4 cámaras, co cal eso hasta inhibe as que nunca queremos estar aquí diante e sempre queremos estar, como decías antes, sin que se note. Sin que se note, claro, porque si se nota é que algo vai mal, é como son, que si falla é cando se nota, ten que ir como a ser a cuestión. Cando te ven correndo por medio. É a segunda edición que a Banea conta co apoio de Cunde. Esta edición, que notas diferente con respecto á anterior? Porque este é un festival... Moito aire. Amiga. Moito aire, amiga. As cousas abanean máis. Moito aire. Arredemos. Abaneo este ano, que é unha cousa mala. E esperemos que deixe de abanear esta noite aquí en Celanova. Diferente. A ver, claro, son 2 anos. A comparación é difícil porque é moi pouquiño. Os que levades máis, pois, ou levan máis, pois seguramente teñen unha carteira de experiencias moitísimo máis ampla para comparar. Eu creo que sí que somos máis os que nos incorporamos o ano pasado, co cal creo que fixemos esa pequeniña familia que se atopa cada ano como no Nadal, non? Somos como o turrón e o almendro, e nos atopamos o pasado luns, foi moi lindo porque foi casi como se non nos deixáramos de ver nunca, non? Eso axuda, pois, bueno, todo o traballazo das redes que fan todas e que parece que cotilleas todo o rato, chafardeas aí e nunca lle perdes o fío. Pero eso tamén fai pois que sexamos un equipo cada ano máis compenetrados, que nos saibamos os pros e os contras de cada quen, que saibamos chegar a botarnos un berro non pase nada, que nos miremos así, digamos, no por aquí no. Pasan as mellores familias. E efectivamente, pois o que pasa en todas as mellores familias na cena do Nadal, pois aquí pasa no abanear. Quería, porque xa tivemos en este momento de podcast, por certo, son as 8. Está no lo dicindo e seguro que entra polo audio. Falta unha hora para que comecen os espectáculos. Vos, a xente do podcast, estaredelo escoitando pois un martes 13 ás 2 da tarde, pero agora mesmo na Praza Maior de Celanova son as 8 da tarde. Quería con Ceci agora, estos son os últimos minutos deste podcast, entón facer unha especie de créditos, sabes, de recoñecemento da xente, e estás aquí moi orgánicamente para que non se nos esqueza ninguén, porque esta señora lo controla absolutamente todo. Sí, pero tes por escrito, non?
No, non teño Ah, nada de por memoria. escrito. Vamos a ir sinalando a xente que Vale, pues sí participa que deste vou festival. por vehículos, furgoneta, coche, tal. Sí, seguro que non me olvido, veña. Equipo somos 15, Ok. 15 que saímos todos os días de fijo, e despois os bailaríns, bailarinas que se unen cada día anos. Contando tamén pois, cos equipos dos propios concellos que nos acollen cada día, que obviamente tamén pois, teñen ese enorme graíño de area para que sexa unha parte da produción como podes estar vendo aquí na praza. Pois equipo máis visible evidentemente son as artistas que xa fomos falando en todo este Canle Abanea de quenes foron. Temos aí o programa por si acaso se nos vai a pinza, moi ben. Por eso che preguntei se o tiñas por escrito. Pois sí. Artistas que participaron neste Abanea 2025 foron, pois mira, Colectivo Globo, Fran Sieira, Andrea Castro, María de Vicente, Jacob Gómez, Jacob, que non lle gusta Jacob, nada pois sí. quere ser chamado Jacob. A compañía Jacob Gómez, a compañía La Sala, a compañía Esther, Chile, Tía Canarias. Esther, impresionante. O colectivo Banquet. Creo que xa está. Creo que xa está. Porque foron ni máis ni menos. despois tivemos como artistas así como convidados facendo mediacións e dinamizacións a Martín Blanco, o noso clown, que tamén cargou caixas e tirou cable, Sí, señora. levando dirixindo os obradoiros, a mediación dos obradoiros estivo Paula Quintas, tamén a responsable da rede de seleccionar as pezas. Sí. Entre outras cousas, que tamén cargando caixas, tirando cable, porque aquí hai que facer de todo, senón, madre mía de mi vida. Despois estaba, bueno, o Na equipo dirección de técnica. rexistro, na dirección técnica Ángel Sousa e a súa espalda, porque hai que Dani recoñecer. e Frankie que nos acompañou onte gracias á empresa RTA. E- Eu non me podo olvidar dos técnicos En porque absoluto. son os que ou sí, no power, no show. Despois a produción estiveches ti, Cecilia Carballido, e Xela, E Xela, a miña algún compañeira. momento, que é a primeira vez que veo este ano. Sí, recén incorporada e mira, friqueada número 1. Unha Aquí maravilla. a metimos, a ver se aguanta. Si non vai aguantar. Sí. Se non aguanta a Xela, co sentido do humor que ten. Despois, o equipo de redes e visuais, un equipo super potente. O sexa, as redes Noela, Sanjurjo, que nunca sae ela nas cousas, pero está detrás de todo. A fotografía Sabela Iriz e os visuais Mila Hércoli. E as señoras directoras. E as señoras directoras, que se non están as señoras directoras. Pois a dirección, doña Paula Quintas, que xa falamos antes dela, e dona Marta Alonso. Que tamén fixeron a súa parte artística, tanto nos obradoiros, coa discoteca de señoras, etcétera, etcétera. E agora, como sempre nos toca os que estamos do outro lado, nestas redes, doña Carlota Mosquera, Ai, que sí. con este Canle Abanea dinamizou toda a plaza Curruncho e toda a esquina que houve en Abanea. E entón, sen máis, con esta lectura de chapa que vos tocou a vos, queridas telenovesas e celanoveses, porque hoxe remata o Festival de Danza e Movemento Abanea, que sucede unha vez ao ano. Pois vamos a deixar aquí con musiquiña e ben a gusto, porque dentro de menos dunha hora van comenzar 3 espectáculos e unha pista interactiva de baile a que vos convidamos a participar, que non rinxan as cadeiras. E nada, Ceci, queres dicir algo máis? Ata o ano que ven. Ata o ano que ven. Canle Abanea é un podcast que expande o Festival Galego de Danza itinerante Abanea. Os episodios foron gravados en directo en cada unha das localizacións. Se che pica a curiosidade, podes coñecer máis sobre o festival en abanea.gal ou nas súas redes @abaneafestival.